No meu mundo, un gato é un jato. A mí gústame a música forte, ler e improvisar. Pois no meu o S é fundamental. Eu digo cita, Lucía e cancela. Pois eu gozar, jamela e gichar. Houbo quen se rieu de min por a miña maneira de falar. Sí, é de tolos. E de min. E de min. Lembro unha excursión no colexio, cando era pequena, que uns de Ribadeo se riran de min e das miñas colegas por como falábamos. Coitadiños, que pouca cultura. Tamén decirme a min iso. Pois a xente inculta que se queira rir, que se ría. Non esquezamos que seguimos falando un idioma. Como o poleto de Pensando Tomé, que dixo que a geada aparecera por influencia do castelán. A igada. Este home dicía que os casteláns ríanse dos galegos emigrados porque non eran capaces de pronunciar a jota. A ver, sen dúbida o razonamento máis lóxico é o de Santa María. A geada aparece pola evolución da propia lingua. E o seseo o que? O seseo é parte do galego. Os raros non somos nós, son os que non o falan. Nós seguimos falando un idioma que ten as variantes a segundo onde vivamos. Eu estou orgullosa. E eu. Eu dixo domingo, a que soa ben? Ademais, cantos autores literarios pariu a nosa terra. Cada un escribía según a súa zona. E facían obras de arte. Grandes obras de arte. Nacín sendo galego e morrerei sendo galego. Nacín falando con seseo e geada e quero seguilo facendo. Non quero que me chamen inculto nin digan que son do rural. Non quero ouvir. Podes repetir? Non entendín. Porque volverei a repetir do mesmo xeito. Da mesma forma, da miña forma. Se non entenden a primeira, farano a segunda ou a terceira, mais acabarán entendendo. Son galego e por eso non dubides de que... Escriba, Cante. Lige, sinta. me enamore. E fale como galega.